recordo que as sesións que tuveres desde Raquel. Vou contigo. Sí. As sesións que tuestes con Raquel que foran de proveito, que estou seguro que sí, porque sabemos que é unha gran profesional da transmisión oral. Entón, bueno, eu únicamente agradecervos que participarades no curso, porque senón non teria sentido todo isto que organizamos. E ademais agradecervos que sempre estedes aí para con ansia, con ganas de aprender cousas, con ganas de participar, porque iso é o que fai que, bueno, pues que todo isto teña sentido, como os decía. Hoxe, bueno, pues idernos a enseñar aquilo que aprendestes, de como transmitir os obxectos, que seguramente, pues, Raquel, pues, dou moitos trucos e moitas maneiras de poder utilizarlos para contar historias, pero logo o importante é que non quede aquí, que non quede hoxe. Entón, todo aquilo que aprendestes, que os sigades utilizando con os vosos familiares, amistades, ou para sorprender a calquera en calquera momento. Entón, como sabemos que estades ahora aquí xa soltas co escenario, en calquera momento igual tiramos de vos para facer actividades, porque xa temos profesionales de atrevimento aquí no Concello e non reparten buscar tanto fora, vale? Bueno, pois eso, que vos fora proveito e vamos a disfrutar do que aprendemos. Moi ben, pois antes de comezar, eu quero agradecer ao alcalde que programe este tipo de actividades, que teña esa inquietude, porque vos sodes un tesouro, estades cheas de historias, e se poden contar de tantas maneiras, e hoxe vades a ver unha maneira diferente de contar historias, con obxetos, con cousas e obxetos que un quere e que garda durante moito tempo, durante moitos anos, e dentro desas historias están esas cousas que tamén as viviron, e esas cousas gardan contos, e anécdotas, e incluso persoas que xa non están. Por iso é tan máxico contar con obxectos. Pódese ou contar xogando como a vós, como a nenos, xa o veredes, ou contar a historia que gardan desde fai tempo. Así que agora eu quero vos pedir simplemente que abrades moitos ollos, a ver como, de abertos, para non perder detalle. Tamén as orellas, para non perder palabra. E a boca aberta, de sorpresa. Deixadevos sorprender e quero que lle dedes un fortísimo aplauso ao primeiro grupo chamado Algo de Todo, porque veñen de Vigo, veñen de Moraña, veñen de Barro. Forte aplauso para elas! Vai comenzar María. Aplausos, María. Bueno, o meu nome é María e a min gustaba moito ler. Tanto que miña nai collía os libros de meu pai e lía na cama, cando tiña que ir para a cama a dormir, puñame a ler. Entón, miña nai sempre me dicía: María, apaga a luz, ve a dormir. Jo, xa vou. Pero eu sempre quería ver o final. E vos queredes saber o final do que lían? Queredes saber as historias? Sí. A historia trataba dun superheroe chamado o Coyote, que tiña antifaz, pistolas e bigote. Un día, nunha casa de ricos, estaba un rapaz chamado César, que estaba lendo o periódico. Non lle interesaba facer nada, non lle interesaba nada de defender as cousas da casa, nin de nada.
E o seu pai sempre barraba con el. Pero César, ti están levando as terras dos veciños e ti non te preocupas nada polas nosas. E a min que? Pois sí, tes que defender as nosas terras senón que nos vai quedar a nós. Leonor, filliña, axúdame, bótame unha man. Ten razón teu pai, César. Sempre estás aí sen facer nada e vamos levar as terras. E despois a ver que vamos facer. Bo, ti xa sabes que a mí non me gusta casarme. Claro, porque eres un cobarde. Xa non vou querer casar contigo. Bo, oi, nada. Resulta que dalí uns días, nas terras de don César, apareceu o general Clark, que era ese malvado que quería quitar as terras. Ai, que ben, estas terras tan prósperas teñen que ser miñas. Ai, seguro que algún pailán terán por dono que podalle quitar perfectamente as terras. Pois nada de pailán, estas terras son miñas. A ti que ves? Eu son César, o dono destas terras. Ti non és ninguén, e xa vou acabar contigo. César, fillo, vamos. Meu pai, a que fixeche, malvado? General Clark, ti eres un ser malvado e querenos quitar as terras. Pois sí, e ti que ves? Ves a por outra como teu pai? Pois non, porque... Ta-ta-ta-ta-chan... Eu son o Coyote, con antifaz, pistolas e bigote. Pois, ti non és ninguén pa que eu queira quitar as terras estas. Pois sí, por que? Pum, pum, ala! Estas terras son miñas. Ai, César, e resulta... Oh, eres o Coyote. Pois sí, sempre. Ai, pois, perdoa por chamarche cobarde. E ti queres casar comigo? Por suposto. Entón, dali a uns días, celebrouse a boda de Leonor e o Coyote, porque o Coyote sempre vencía. Para mostraros unha historia neste maravilloso festival, espero que vos guste. Esta historia de cinco amigos, 5 desastres totales. Vivían xuntos nunha casa bella, un pouco escangallada, casa de maelas. O primeiro estaba curado, tiña buracos por todas partes. O segundo tiña o corpo pregado, con unha carta lista para enviar. O terceiro estaba do revés, con nariz polo chan e os pés polo aire. O cuarto era brandiño e mol, sempre estaba canso e a punto de dormir. E o quinto, do quinto, mellor nin falar. O quinto era... Espera, ti non sabes. O quinto era... Pero fala xa. O quinto era un desastre, unha calamidade. O quinto era... raro, máis que raro. O seguinte, mirad, unha colección de rarezas, unha desolidade. Ningún dos 5 fixeron a vida nada especial, nin tiñan tampouco interese por calquera cousa. De feito, a súa principal educación era discutir. Fixados que educación, discutir. Pois nada, pasaban o día inteiro a discutir quen deles era o máis desastre de todos. Eu son o máis desastre. A miña comida pasa polo meu corpo, ni siquiera me dá tempo a probala. Diso nada, o máis desastre son eu. Por máis que paso o ferro, sempre estou enrugado.
Non. O máis desastre son eu, sempre ando arrastrando a lingua, cheirando pés todo o día. Sen dúbida ninguna, eu son o máis desastroso. Son tan brandiño que todo o mundo quere sentar en riba miña. Definitivamente, eu son o máis desastroso de todos. Por certo, alguén pode dicirme que significa desastroso? E así, pasaba o tempo, ata que un día, sen saber por qué, apareceu alguén, un tipo sensacional, increíblemente sensacional. ¡Guau! Era perfecto, tiña o corpo liso, ningún burato de máis, e o mellor de todo, o nariz estaba onde tiña que estar, no lugar do nariz, e unha fermosísima melena. Era o que se di un tipo perfecto, iso, perfecto, un tipo perfecto. E logo, vos, que facedes por aquí? Nada, non facemos nada. Non, nada de nada. Somos un desastre. Pois iso non pode ser. E ti, levanta dunha vez. Aí, quieto. Imos ver. Na vida sempre hai que facer algo, algunha cousa, un proxecto, unha meta, un obxectivo, unha ilusión, unha idea. Idea? A min as ideas simplemente me atravesan. E as miñas non as atopo entre tanto prere. As miñas ideas están todas ao contrario. As miñas ideas son brandiñas e fofas. Eu que vou dicir que as miñas ideas son un completo desastre. Pois entón, daquela non valedes para nada. Sodes uns inútiles. Porque ti o digas. Pois polo menos eu non me enfado como a ti. A min os problemas atravesan. Eu gardo fermosos recordos entre os meus pregues. Eu podo ver cousas que os demais non ven. Eu teño moitísimo sono. Pero, e ti que? Eu que todo fago mal, pois cando unha cousa me sae ben, monto unha festa cos meus amigos. Pero, onde ides? Pero que facedes? Abrir a porta? E agora? Eu? Pois ti, quedas aquí, só, completamente só, por parvo, por ser un parvo. Iso sí, un perfectísimo parvo. Buenos días, eu chámome a Dorinda. O meu problema sempre foi a leitura, sempre me gustou moito ler. Entonces, cando miñas irmás marchaban para a escuela, eu choraba, quería ir á escuela. A mamá dicía, non, eu quería ir á escuela. Non podes ir á escuela que é moi pequeniño, non podes ir á escuela, eu choraba seguido. Pero despois, cando chegou o tempo de ir á escuela, cando a mamá dixo, mañana empezas a escuela. Eu contaba a todos, a escuela, te fui. Pero a miña desilusión foi cando entrei pola porta da escuela, pelo mullerón, así, alto. Bueno, a mí parecíame alto porque eu era pequeniña, non? Pasada para dentro. Entramos todos e sentáronos. Ai, eu veio o mundo encima. E encima de verdade que me caiu o mundo encima. Empezou así brava falando, e veio puxo-me o silabario, o primeiro libro. Toma, lê aí. Pero eu tiraba o libro, eu sabía ler algo porque me enseñaban na casa, eu lia o libro, bueno. Entonces,
O meu susto máis grande foi cando colleu a reja para sacar un rapaz e poña unha mão así, e o rapaz de Rosel así bailando. Eu empunhei-se no corazón e non sabía como había de facer. Resulta que fui indo á escola, pero depois eu non tiña ilusión nunha por ir á escola. Cando empecé a ir á escola, sola, a escola era en Corrais, era na casa dos maestros. E cando empecé a ir sola á escola, levaba, cando chovía, sabedes que é isto? Que é isto? Sabe que a mí que é? Un saco de patatas. Moi bien, pero está vacío. Bueno, entonces, como os rapaces copiaban os paraguas, a nos mandábanos así, un caracucho así, e cando chovía, puñámoslo así, e íbamos así, á escola. Pero un bo día, eu levei, e cando salí da escola non chovía, e deixei o saco lá, olvidei-me do saco, e cheguei acá a Ponte Lourido, acá abaixo, hai un saco, é para que fa. Se vou non xir o saco para a casa, mamá vai me dejar aí agora, pois vou buscar. Cheguei alá, saliu un señor á porta. Que queres? Venho buscar o saco que me quedou aquí. Espera un pouco. Veu outra vez. Que veñas á tarde á escola e leva o saco. E dixen, ai, señor, demos aqui que despois de tragar a casa de mamá pesa-me. E así unha voz lá dentro. Que veña á tarde e leva o saco. Igual. Eu marchei. Cheguei á casa e dixen a mamá, por que ves tan tarde? Porque quedou un saco lá e eu xa pensaba nada. Entonces quedou un saco lá e foron os caras non quixeron dar. Por que non te quixeron dar? Porque contei o que pasara. Entonces mi mamá, como? Que non te dá o saco? Verás se te dá o saco, mi mamá. Vou eu lá. Marchou lá e pediu-lhe o saco. A maestra. Eu non sei o que pasou, pero eu que sei que o antes vai a casa e dixo non vai máis á escola, non vai máis, ninguén, ninguna delas, non vai máis á escola. E resulta que, cando chegou o papá á noite, mamá contou-lhe e dixo ele, bueno, pois mira, hai máis escolas, vas falar con a maestra de Perdecanal, e van á escola a Perdecanal. E dixo, mamá, non vou alá. Espera, como ver no tren de Pontevedra para na Portela, e andar, pasa polo Oreal, e espero ali. Foi así. E dixo, ela estaba moi xoxinha, sí, señora, sí, que venha a escola a Perdecanal. Mañá que me esperen aquí. Bueno, chegou mamá, dixo, mañá esperadas a maestra do Oreal e ides con ela xa para ir a Pascuala. Bueno, fomos para o Oreal, todas contentas, porque librámonos da rede. E chegou ali, saludámola, buenos días, tenga usted, buenos días, son desas nenas que veñen aquí nesa escuela. Sí, señora, ben cuisada. Tiene o mesmo, ela encargou-nos o petato todo o que traía. E chegamos á escola, e puxo nos sitios, entonces, a min dixo, Dorinda, ven acá. Dou o silabario outra vez. Eu digo o silabario, mira, vas a aprender desde aquí a aquí. Eu marchei, me sentei, eu xa estaba cheio do silabario hasta tamaño do poder, e puxo así, despois, miraba para outro, miraba, Dorinda, estudia. Eu volvía a pasar. E vi outra vez, Dorinda, estudia. E os vi. Dorinda, a dar unha lección. Eu fui. A ver, eu decía, hasta onde me embarcou, calei. Non, sigue. E eu seguí.
Vai a voltar a folla. Veia voltar a folla, ese fin, lin toda a folla, a outra. Lin outra vez, lin os 3 ou 4 follas. E dixo-me ela, bueno, moi ben, mañá xa te darei outro libro. O outro día xa me dou outro libro. Pero despois, eu tiña o problema que me gustaba moito ler. Moito, moito, moito. Eu calquera papel eu servia para ler. Entón, pois, cando podía, coas vacas, pero eu levaba sempre o libro por sitio. E chegaba a vega, collía o libro, as cordas nunha mão e o libro na outra, a ler, e a ler, e a ler, e a ler. Pero, primeiro levaba as vacas, despois levaba as vacas a mí. E cando me descuidaba, estaba non na oreja da extrema, na outra xa. E cando se tío, vale, mía, onde estou? Eu, gracias, e sempre foi de moito ler. E por eso digo que a miña vida foi así. Forte aplauso para elas tres, claro que sí. Pero isto continúa e ahora ven o grupo As de Perdecanai. Forte aplauso para As de Perdecanai. Entón, quería falar dos oficios que tuvo o meu pai, que tuvo moitos. Non foi que aprendera un oficio, pero aprendendo el por sí. Era o que se diz humanitas. Primeiro foi alambrador, ese sí, ese aprendeu co pai, a máis cos irmáns, que iban a alambrar viñas, poñer postes e a facer as parras. E despois tocaba o acordeón. Iba a tocar o acordeón a Curro, a Moraña, e contaba que os de Curro non lle gustaba que os mozos de Curro non lle gustaba que foran os outros mozos alá, porque así as mozas eran todas para eles. Bueno, e contaba que, bueno, que os esperaban e que os amenazaban e así. Foi carpinteiro. Entonces, eu traio aquí unha ferramenta que ele utilizaba. Era un montón, unha serriña, un cepillo, creo que era para facer para machembrar as tablas, para facer estas cousas así, estas ondas que te fan a madeira. Esta que teño aquí é outra distinta. Este é un cepillo, bueno, outra puxemos pequenos, o que me collían no cesto. E despois foi a tratar o pelo o barbeiro, que foi ao servicio, e alá fixo o barbeiro, cortaba o pelo, e cando veo o servicio, pois cortaba o pelo tamén a xente, aquí. Unha ferramenta que se utilizaba naquela para cortar o pelo, a piseira, outra máquina máis tamén. Había a folla de afeitar, tiña esa non a puxo, tiña tamén unha cousa de cuero para afiar a navalla de afeitar.
E despois, ao que se jubilou, foi carreteiro, tiña unha parexa de bois e dedicábase como agora os tratores que compran os madeireiros, compran madeira e baixan a madeira con tratores. Daquela, non había tratores, era co carro co que baixaban a madeira. Bueno, se me quedaron máis atrás, non sei. Bueno, e despois ao que se jubilou, para non aburrirse, dedicouse a facer cestas de verjas. Iba ao monte, cortaba un pau e facía as verjas, facías o sea, alisaba as verjas, facía as verjas con esta cousa. Bueno, creo que tamén utilizaba este martillo para facer as cestas. Bueno, e despois empezou a facer as de bimbias tamén. Eu as de bimbias non as podía ver. Non as podía ver porque había bimbias por toda a era e traíame bimbias hasta para a casa. Porque, claro, guardaba bimbiñas destas ao mellor no cesto, que lle estaba facendo a cesta, e guardaba no bolsillo, quedaba no bolsillo, e cando despois iba para a habitación, a bimbia caía no bolsillo e aparecía pola habitación, eu podía ver as bimbias. Bueno, este foi os oficios que tuvo é do que venho a falar, non sei se me olvidaba. Os zocos. O dos zoqueiros. O dos zocos, sí, que se quedaba a mira, a ver, o dos zocos, que teño aquí un dentista. O dos zocos, pois sí. E eso foi zoqueiro. Facía os zocos moi ben feitos. E había unha señora que tiña os pés defectuosos, que non era da parroquia, era de fora da parroquia. E ele mandaba poñer o pé nunha plantilla en fariña, o sea, mandaba poñer o pé na fariña, e despois mandaba poñer na madeira, pousalo na... Esta era un pedazo dun tronco de madeira, e despois ela pousaba o pé e ia con esta... Bueno, tiña esta e tiña de varios tamaños. Iba facendo o xeito na madeira para os defectos, onde tiña ela os defectos dos pés. E facía os zocos moi ben feitiños, tan ben feitos como eses que ves nas tiendas que se compran, porque daquela era o calzado que se utilizaba. E estas eran as soles que cando, por exemplo, se gastaban unhas, había que poñer outras. Quedaba a piel do zoco, pero isto gastabas. Incluso lle poñía unhas medias suelas por debaixo para que non fixeran tanto ruído, de goma. E era eso. E bueno, agora vou contar o cesto. O cesto, este cesto, pois debe ter tantos anos casi como teño eu. Porque foi comprado para cando lle fixeran o aniversario que morrera a miña abuela, e lle fixeran o aniversario, e había que levarlle aos curas daquela, había que levarlle a merenda. E entonces foron comprar o cesto para levarlle a merenda aos curas, e a merenda chamabanlle a parda. Había que levarlle a parda ao cura, que eran galletas, compuñíase de galletas, e viño galego. E o cesto lá quedou, que nunca máis utilizado foi. E ahora este cesto, o sea, mamá, este cesto nunca anduvo con ele. E eu conservei, cambiei de casa, pero veio o cesto despois tamén. Non teño máis nada que decir. Bueno, hola, eu chamo Maruja de Redondo, como me conocen todos, son daqui de Cartecamén. E vou a contar un poquinho da miña historia de como empecé a escola. Na miña época, a escola era obligatoria
aos 7 anos, pero a miña nai, como había unha escola mixta ali cerca da casa, levoume aos 6 anos. Empecé a escola. E a escola levabas esta bonita mochila. Era o mesmo modelo para todos, era unisex. Ningún tiñamos envidia, porque todos levábamos a mesma mochila. Era así, con unhas asas. E non era moi grande, porque o material que tiñamos que levar tamén era moi grande, era grandísimo, que sobraba de mochila, porque se compoñía dunha libreta, un libro, un lápiz, unha manecilla e unha pluma, que había que levarla nunha caixiña, porque a pluma era de metal, e se caía no chan, caía así, rompía a punta, e entón chamábamos nós que se enjallaba, e xa non escribía. Entón sacábamos nunha caixiña a pluma, metíamos ya a manecilla, así, na mesa tiña un buratiño e cun un vasito de cerámica, con tinta, entón mollábamos ali na tinta e a escribir. Pero desde o tinteiro á libreta facía xa a tinta viña caíndo. Despois miraba para a maestra, caiu unha tinta. Despois a tinta ao día dos días estaba seca, o día daquele tinteiro, profe, bótame tinta aquí, e logo xa terminaste. Xa terminaste, sí? Pois mira que xa botei onte, pois acabei, bueno. Levaba polo vestido, a miña nai dicía, non te manches de tinta, escribe con lápiz. Pero, profe, non me deixa. Pois non te manches con tinta. A veces iba o vestido, iba a chaqueta, os puños, bueno. E despois, cando fun un pouquinho máis grande, eu quería seguir na escuela, con os meus libros, que quería seguir, e quería ser maestra, porque a mí eso de poñerme asediante como estou agora, hoxe cóstame ver daquela, estaba toda orgullosa, eu, se pudera ser maestra, enseñarle aos rapaces. Pero, non, había que traballar. Meus irmáns eran homens, eu era a muller, e para casa. Agora isto foi da miña escola. Agora vamos a explicar un dos xoguetes. E venderíamos. Os xoguetes tiñamos tantos xoguetes como estes que vos vou enseñar. Eu tuve, desde que nací, hasta que aos 13 anos ou 12, unha muñequiña moi parecida a esta. Non era esta, posiblemente fose máis fea, era de cartón. E unha noite choveu, quedou fora, acabou. Meu irmán Ernesto tuvo un único xoguete, un cochiño así, máis feo ainda, ainda non era así, pero era de lata, era así. Entón, meu irmán, eu levo de 15 meses, e cando eu era máis pequena, eu pegaba. Dicíanse con nós, botámanos pegar, e eu a meu irmán zoubaba. Pero despois, cando meu irmán tuvo 6 anos, 7, el creceu, eu fui así, quedando máis pequena, e empezou máis pequena. Entón, un día, eu non sabía como vengarme dele, e collín un coche, unha de lata, unha pedra, non me imagino o coche. Pero, con tan mala suerte, en vez de dar no coche, o coche tamén era así, era de 5 centímetros, dei en este dedo. Madre mía, no momento xa se me puxo negro, así, tipo un sangue, e empecé a gritar. Meu irmán a gritar porque lle rompera o coche. Eu a gritar porque tiña aquí o dedo. E chegamos os dous onde a miña nai, empeza a miña nai. Estaba ali sentada, a coser, así, toda tapadinha, porque facía frío, era de inverno, así. A ver, por que chorades? Que foi o que vos pasou? E aí empezamos a contar. Pero a miña nai. A ver, contamos o conto. Empeza ela. Estuvoche moi ben a min. Pa que te non vecho no coche a teu irmán? O único xoguete que tiña que lle trouxemos da romería dos milagros, que nos costou os cartos e ti rompollo. Estuvoche moi ben, pois agora fastidia de arte curar o dedo ti solto. E sabedes canto tempo me tardou en curar o dedo? 2 meses, anduve así, fartei de andar así con dedo. 2 meses. Hasta que me caiu a uña e me deu outra. Así que vos digo que nunca xoguedes cas pedras, porque mira o que pasou a mí, que eu aos nenos podemos pasar en rotina.
chegaba cansado. Entonces, eu chamaba Maribel de Carreirancha. Pero aquí, conóceme por Maribel de Carreirancha. Carreirancha era da aldea de Garantes. Eu cambiei de aldea, cambiei de nombre. Pero ben, perdón, isto debería ser simple, un minutinho nomás. Mr. Bonso sai de todo. Está aquí, perdón. Sí, pero non é mi madre, empezamos. É que nos vamos hecho de todo. Agora sí, sí, un minutinho, non? Isto non é tampouco. Ai, Dios mío. Isto é tecnología, eu vou te dar. Agora sí. Isto non é. Alguén non. Isto é para que non hai nada. Xa me engañei. Cando comecei con o teléfono vou contalo no carro. O rato é que teño 2 fillos. E os rapaces son que ás veces, así, pero outras veces son desencantadores. Hai que dicirlo. É que sí. Eu teño moito medo aos ratos, pero moito. E dame moito luxo. Entón o meu fillo foi con os seus tíos a Ikea e dixeron que lle pedir unha cousa. Para ele, pero só unha. Eu pensei, a ver se pido un sofá novo. Claro, non me pidei un ratiño, porque súa nai teña moito medo aos ratos. Ele veu este tan bonito e dixo, a ver este seguro que me teño. E me emocionou un montón. Eu me era comigo. A este non teño medo, de verdade, que quede claro. Tem historia do meu rato. E así, que isto non hai maneira. Onde está? Está aquí. E agora colocou. Bueno. Pois eu tamén tenho unha historia este meu teléfono. Agora que colocaban todos, conto-lo tamén. Xa postos. Tiño un rapaz grande. Ben, tiño 2 rapaces grandes, pero máis grande. Apuntouse a un campamento. E aquí o ayuntamento, fixeron uns campamentos, don para lanzar, o rapaz que vive. Eu era unha niña, dame moito medo. Dixo, bueno, claro que hai que facer a lei de vida, hai que deixarlos ir. E deixamos ir. E non podo sair a casa. En 15 días. Se me chamo, non vou ir co teléfono co cable, soltando o cable. Porque daquela non había teléfono móviles como agora, daquela había o cable. Pois nada, vou comprar un teléfono móvil. E comprei un teléfono móvil, pois me chamaba o meu menino, non me chamou uns 15 días. Se me chamaba, poder estar. Eu o primeiro día me irei co teléfono non subiu. Eu o segundo tampouco. Ao terceiro, que o coche me foi para avanzar. Eu vou ver o meu menino. Cheguei ali, metí-me ali entre unhas pedras para que non me viran, porque vai ser que dixera a miña nai como é, eu non podo ser. Pois a miña toalliña, se dan estiradinha, co teléfono cerca, pois me chamaba o menino. Saquei a miña revista de Ola e puxeme a mirar, e pois viña o rapaz, que me vira, claro. Bueno, isto me parece que non é de Ola, non? É de Ola, non. Vale, que non, trae-me, imagino. Nesto, puxeme así un pouco cómodo, e vexo vir a nai dun rapaz que estaba no campamento. Eu que dixe así un pouco, e que dixo aí, perna busco. Un zapato de tacón, un vestido largo negro, e un collar de pernas. Ai, que bonito. Que collar. Eu sentei, mirei a revista de Ola, ou non sei que era xa, que non me conozo, por favor. Que non me conozo o teléfono ni Ola. Que non me conozo. Vou-me dar a volta un pouco. E dei unha volta a mí. Ai, minha madre. Outra, esta non era conocida da escola, esta era conocida da Condesa, que había unha sala que estaba a Condesa. Era conocida da Condesa. E vexo aquí, dixo, bueno, non me lo podo creer. Puxo perniña encima dunha roca, sacou unha maquinilla a afeitar, e puxos a afeitar as perniñas. Eu miraba por un lado, estaba do collar. Miraba por outro, estaba a maquinilla. Bueno, isto non pode ser. Non. Agarrei a miña revistiña e dejou nin collar, nin maquinilla. Pero senti un ruido así. Que pasou? E viñan os rapaces. Entón, nin maquinilla, nin colar, nin nada. Eu xa quedei mirando para o meu meniño, xa quedei tranquiliña, xa non me importou a maquinilla, nin me importou absolutamente nada. E xa fico o teléfono 15 días. Por el colorado, este con...
Vou intentar eu contar a historia desta radio, a relación que eu tuve con ela. Esta radio chegou á miña casa cando eu tiña 10 anos ou así. E, bueno, foi unha alegría moi grande para mí, para os outros tamén, porque, sobre todo no inverno, estábamos todos na cociña, alrededor da radio, e escoitábamos, pois, radionovelas, o parte, o fútbol, había de todo. Entonces, imos a ver se somos capaces de contar unha pequeniña historia da radio, como a vivín eu cando tiña 10 anos. Non sei se funcionará, creo que non. Por iso vamos a intentar facelo. Pero daquela tamén había moitas interferencias, non se escoitaba así clariño como se escoita agora, pero vamos a intentar. Al hombre que yo quiero. Isto é unha serie que se chamaba Matilde, Perico e Periquín. A Sociedade Española de Radiodifusión, a través da súa canle de emisións propias e asociadas, presenta Matilde, Perico e Periquín. Cala a boca, Periquín, cala a boca. Ai, non me deixame xogar, que estou xogando xa para acabar. Cala a boca que non nos deixas falar. Bueno, pois, é que se non abúrrome, se non estou xogando, abúrrome. Pero, que está facendo este rapaz? Está coas súas películas, coas súas historias. Cala, Periquín, cala e déixanos falar. Sí. E se non, coña a gramática. A gramática non me gusta. E hasta casi prefiro morrer. Ti que digas, non vas morrer con isto que és. Non, a verdade que non me gusta nada. E demais, a ver, se a gramática é tan bonita, por que teña aso comendo fotos de ortografía? Cala, rapaz, non digas eso, pero que estás dicindo? Non estou dicindo mentiras. O outro día cando lle dou a ler ao meu pai a escritura que facía faltas de ortografía. Vouche pegar. Non, pegarme non. Vas ir para a cama quente. Non quero. Ofrecémoslle a nosa serie de Matilde, Perico e Periquín. A parte das radionovelas, a min tamén me gustaba moito o fútbol. Entón, sabía que buscalo por aquí. Gol de Marcelino! Gol! E despois tamén me gustaba as noticias. Como noticias non daban moitas, había alá polas 2 da mañá empezaba un programa dunha emisora un pouco rara que había, que se chamaba A Pirineica. E eu levantábame ás 2 da mañá e iba para a cociña, puña a radio baixiña para que non me escoitara, para que me
non despertaran os outros, escoitaba aquela emisora que decía máis ou menos así, decía fala Radio España Independiente, estación La Perinaica. Entón decía, por exemplo, Noticias Españolas, o chamamento á folga xeral nacional po 18 de xuño estendeuse por todo o país á velocidade dun rayo. Bueno, hai interferencias. Recetas, cabeletas. Rapaz, baja a radio e vai-te dormir. Esta é a miña nai argentina. E esa é a miña sogra argentina. Bueno, eu son Sofía, que xa a maioría xa me conoce, e son costureira desde pequeniña como vos. Só me gustaba coser. Desde o que fixe toda a vida. Ahora teño que ser un pouco tonto, que pronto non sei pensar, pero vou intentar. Entonces, como son costureira, pois estoulle a facer un vestido para a primeira comunión da miña filla, que se chama Beatriz. Estou aquí cosendo yo, porque claro, son súa nai costureira, non vou comprar un traxe feito. É normal que lle faga eu. Estou yo aquí a coser, e agora vou yo a aprovechar e preparar, e logo chamarei para a rapaza para que o veña a probar. E agora é bastante bonito, non vos parece que é bonito? Pois agora vou a pasar ao ferro, que este é a plancha coa que planchaba hai moitos anos, e que sepades que non había enchufes, ni nada deso. Había que facer os carozos das espigas, o lume, e cando estaban ben quentiños, ben colorados, metíanse dentro, abríase por aquí a porta, metíanse dentro, aquí pechábase unha cerraduriña que xa non ten, e entonces planchábamos a roupa, moi ben, todo moi ben planchadinho, pero de cando en vez, un muxiquiño negro por aquí, plim, caíanos no vestido da primeira comunión. E que pasaba despois? Ai, Dios mío, a lavar o vestidinho, veña, lava que te lava, veña, volve o almidonar, ponme a secar un pouquiniño, e logo a outra vez a planchar. E moitas veces nos pasou ese problema de queimar a roupa. Pero, bueno, agora este xa está de probar. Beatriz, que mamá? Ven, cariño, ven a probar o vestidinho da primeira comunión. A ver que guapa estás. Mira, esta é a miña filla, que vos presento a miña filla Beatriz. Entón, ten moita gana de fazer a primeira comunión. E, claro, agora vamos a probar o vestidinho, a ver como lle queda, e a ver que bonita vai a estar, porque estas eran as muñecas que nos tiñamos cando éramos pequenas. Non había outras, era así. Algúnas tiñan unhas cousas que outras tiñamos outros, que as que cosíamos, pois facíamos muñecas así. Entón, agora probamos o vestidinho aquí, a ver que guapa está, a ver como lle queda. E mira, este vestidinho a primeira comunión. E agora, ven. Mamá, que guapa estou, mamá. A ver, mira aquí ao espello, filliña, mira. A ver, gustache? Ai, mamá, me gusta, Dios mío. A ver, miña rula, ai, que guapa estás. A ver, ai, Dios mío, esta miña cosquediña é súa nai, Hasta se parece un montón. Entonces, ahora, mira, a comunión ainda non é esta semana. E para que ven? Porque para a semana que ven vai vir unha prima de Venezuela. Niña, mamá, vai vir a niña. Claro, vamos a conocer o día da comunión. Pero mira, vamos a ir a encender a radio, porque agora na radio a veces botanlle cancións aos nenos que van a primeira comunión, e vámonos a mirar, vale? Vente comigo e vamos a encender a radio. A ver.
celebraba su primera comunión. ¡Qué bonito! ¡Qué bonito! Buenos días, tan bonita, y tiene tantos aleros que le da el agua bendita, un angelito del cielo. Eu nací en Venezuela e estiven alá 7 anos. Entonces, a niña falaba un pouco distinto de nós, lóxicamente, porque estaba en Venezuela, criouse en Venezuela, pero tamén sentira falar galego, pero... ¡Ah, que chévere! ¡Qué bueno, chico! Creo que me voy a ir para España! Prontito a conocer a mi abuela argentina. A niña non conocía a súa abuela argentina porque ela nacera en Venezuela e nunca a vira, pero estaba desexando montar no barco para poder ir a España. Estou 2 semanas polo Atlántico. Ai, que maravilla! E como ela ainda falaba castellano, como en Venezuela, ¡qué chévere! Voy a conocer a mi abuela, me voy para España. España es el país de los abuelos, chicos, qué bueno, qué maravilla. Pero tamén, ao mesmo tempo, a niña, desde pequena, sentía falar galego, de seus pais, de seus tíos, dos galegos que estaban ali con ela, entonces, ademais, tiña unha certa avelencia por ser cantante, ela quería ser cantante. Entonces, tamén viña no barco, viña cantando. Ondiñas veñen, ondiñas veñen, ondiñas veñen e van. Non te marques rianxeira, que te vas a marear. E así, eses 15 días, por todo o océano Atlántico, chegou ata Vigo. Chegou ata Vigo, desembarcou e foi cara ao porto de Vigo. E ali estaba esperando pois que ia ser a súa avoa argentina. Aquí está, a avoa argentina. Avóiña, avóiña! Ai, miña netiña, que maravilla! Miña netiña de Venezuela, hola! Un pequeño! Ai, miña meniña, a ver que te colle un pouco no coliño. Ai, como pesas, antes 7 anos. Eu nunca vira a miña netiña, Dios mío, nunca vira a miña netiña. E bueno, ahora, mira, vou-te levar para a miña casa. Vamos, avoiña. E marcharon para a aldea, marcharon para a parte de lá. Na casa dos avós, a niña empezou a vivir na casa dos avós. Fixadevos o cambio de estar nunha gran cidade de Sudamérica e de repente pues, chegas á aldea, empezas a ver carros de vacas, e empezas a ver unha chea de cousas. É algo que facían sempre a súa avoa e máis a niña, os domingos pola mañá, ian a misa. E ian a misa e cantaban Alabado sea el Señor. A avoa de a niña, pois cantaba na misa, cantaba estupendamente. E a niña estaba atenta á misa, aprendeu a contestar á misa, e todo o canto hai que dicir na misa, e despois chegaban á casa as dúas, despois da misa, e a niña un día dixo, pois vou dicir a misa, vou dicir a misa. En vez de contestar a misa, empezou a dicir a misa. Empezou porque a ela gustaballe moito facer o que facían os curas. Entonces dixo, pois vou dicir eu a misa. E puxouse a dicir a misa. Porque todo isto nótase que a niña quería ser artista como fora. Ela quería ser cantante. E de repente estaba aí dicindo, oremos, te lo pedimos por nuestro Señor Jesucristo. Tuyo es el reino, tuyo el poder y la gloria por siempre, Señor. Ay, abuela. Ne, que estás a facer? Nada, abuela, nada, non estou facendo nada. Estaba aquí sonando os mocos co pañuelo. Nada, non pasa nada, non? A
Cando medrou, foi artista. Bueno, cántame algo, cántame algo. Apaga o candil, marica, chus, chus. Apaga o candil, que ten moita luz, que ten moita luz, moita claridade. Apaga o candil, achegatala. Moi ben, a niña, moi ben. E xa vedes, a niña medrou e convertiuse en artista. E como vos dixen, non sei se lembrades, o primeiro grupo que se chamaba Algo de Todo, que eran de Vigo, de Moraña, de Barro e de Pontevedra, que a de Pontevedra estaba contando en Vigo, colleu o coche e veu ata aquí. Así que vamos a dar un forte aplauso a Elena, que tamén veu contar. Bueno, ao final cheguei. Pensei que non chegaba desde Vigo, pero cheguei. Eu vou contar a historia da miña nai. A miña nai, cando era pequena, tiñanlle moito medo aos cans. Ela xogaba na finca dos seus pais, e os seus pais tiñan tamén un can. Pero tiñan sempre, sempre atalo, porque a nena tiñalle moito medo. A nena encantáballe pasear pola finca. Vou coller unhas flores para facer un perfume. Vai a defender como os anxos. Unha margarita. Para min, que bonita é. Cheira a manzanilla. Que hai? Menta. Como recende. Vou a poñer un pouquiño de auga na salida. E aquí, unha papoula vermella. Non cheira, non. Mais é tan bonita que vai dar unha cor preciosa. Estaba ali atado. Ele quería xogar coa nena. Soltouse da cadea. Canto máis corría a nena, máis corría o can detrás. Tanto berrou que a nai tivo que vir rescatala. Niña, que pasa? Que pasa? Para. Quieto aí. Ven, vamos a cadea, porque a nena ten medo. Ven, aí, non podes soltarte da cadea. Ala, quietín, aí. Nena, xa pasou. Quero estar co carro. Nena, non teñas medo. Ven, estate moi tranquila, imos pa casa. Imos tomar un pouquiño de auga e relaxarnos. Ven, imos. E a nai, que non lle parecía ben que a nena fose tan medosa, pensou, porque a nai tiña moitas cousas na cabeza, moitas ideas. Entón, obriuselle unha idea. Chamou a súa nena. Nena, ven, anda, ven aquí, que che vou
che vou dar a solución para non ter tanto medo. Mamá, hola. Que a mí os cans danme moitísimo medo, pero moito, moito, moito. Bueno, non pasa nada, absolutamente nada, porque eu teño a solución para que ti non teñas medo aos cans. Mira, eu merqueiche este anel que ten unha soaliña. Se ti o pos, os medos van sair, porque este anel é máxico. E para enfeitizalo, vou te ensinar unha cantiga. Oh, que mona, Xoaniña, mamá garras. A ver, escoita, moi atenta, que imos aprender a cantiga. Xoaniña, boa, boa, leva os medos que che dou pan de broa. Xoaniña, boa, boa, leva os medos que che dou pan de broa. A ver como cantas ti. Xoaniña, boa, boa. E como era? Axudámoslle. Sí? A ver. Xoaniña, boa, boa, leva os medos que che dou pan de broa. Xoaniña, boa, boa, leva os medos que dou pan de broa. Ai, mamá, xa sei. Con esta Xoaniña, esa cantiga, creo que xa non vou ter medo. A ver. Xoaniña, boa, boa, leva os medos que che dou pan de broa. Xoaniña, boa, boa, leva os medos que che dou pan de broa. Ai, creo que xa non teño medo. Mira, queres que vayamos buscar o can? Vale, miña man. Veña, que imos as dúas. Vamos, cantiño. Ves con nos? Sí, tranquilo, tranquilo, tranquilo. Imos xogar. Ai, mamá, Xoaniña, Xoaniña, boa, boa. Xoaniña, boa, boa. Leva os medos que che dou pan de broa. Xoaniña, boa, boa. Leva os medos que che dou pan de broa. E a nena e o can, dende aquela, foron moi felices. E a Xoaniña nunca a quitou do dedo. Ata que nacín eu, que tamén lle tiña moito medo aos cans. E por iso sempre levo comigo a Xoaniña e sempre canto a canción cando sinto medo. Xa vistes cantas maneiras hai de contar con obxectos, recordos dunha vida ou xogar cos contos. Levamos unha hora, non sei como estades de cansos. Eu trouxen algo para contar, por mostrar, pero eu estou moi emocionada vendo vos que, señor alcalde, que non tuvemos tanto tempo, pero mire que artistas e que historias tan bonitas e moitas de corazón, non? Aí que lle puxeron todo. Ben, pois eu ahora estou como un flan. Mira que levo anos, pero sempre dixen que o día que non sinta iso, deixo, non? Porque é o que me dá. Porque grazas aos contos e ao teatro eu volvíme unha nena máis faladeira, porque eu era moi tímida, moi tímida, moi tímida. Eu tiña unha admiración moi grande pola miña avoa. A miña avoa que me coidou cando era pequena, cando os meus pais marcharon para Suiza. E ela me decía, que te queren moito, miña nena, que o fan por ben. Pero ti pa mí eres máis que unha filla. E hei te querer moito e ben. E a miña avoa, unha muller da aldea, como moitas das que falaron aquí, como moitas nais e avoas, era moi traballadora. E non perdía a ocasión para contar contos, ainda que estuvera limpiando fabas. Eu sempre, co bocadillo, que aquelo era grande, que parecía unha pedra, que me dicían os vellos, onde vas con esa pedra, nena? É un bocadillo! Sempre me sentaba ao seu
carón e ca boca chea lle pedía: abuela, por favor, contame un conto. Ela, mentres traballaba, collía algunha cousiña que había por ali e dicía: fai moito tempo, nena, nunha cociña había unha cestiña. E eu lle dicía: boa, ese xa o sei, carapuchiña vermella. Non, cala a boca e abra a orella. Naquela cociña vivía, ai que vivía, unha aboíña. Arroz con chícharos, patacas novas, repolo de Betanzos e más cebolas. A aboíña era bella, sí, pero estaba de aniversario, cumpría 99 anos. Mira que moza está. Vamos a decir: parabéns, aboa. Parabéns, aboa. E iba a preparar unha torta para celebrarlo, por iso foi directiña a despensa, abriu a porta e dixo: ai, mal rayo me pan, non teño nin leite, nin ovos, nin fariña. Ai. E aí está, meteuse ali na cociña e empezou a pensar por que non chamar as netas para que vayan á tenda. E chamounas, que dormían no piso de arriba. As tres netas roncaban, xa escoitades. Hai que chamar por eles. Imos chamar por a primeira, que é a maior, que se chama María Asunción da Concepción. Éramos nomes de antes. Vamos a berrarlle aí. María Asunción da Concepción! Mira que lle podían chamar Conchi, acababan antes, pero non. María Asunción da Concepción! María Asunción da Concepción! É María Asunción. Apareceu. Hola, bo día, aboíña. Feliz cumpleanos. Grazas, miña nena, pero tesme que facer un favor. Claro que sí, aboa, o que? Tes que ir á tenda a comprar leite. Oh, por suposto, marcho asiña. Vou comprar leite. E ela marchou a comprar a tenda. Pero quedalle por mercar ainda 2 ingredientes para facer a torta, que? Ovos e fariña. Pois imos chamar por a segunda, Celia Lucía Paula. Isto é por unha telenovela. Gustoulle o nome, pois. Vamos chamar por ela. Celia Lucía Paula! Celia Lucía Paula! Esta sempre está empanada, non se entera de nada, xa vedes. Ai, bo día, boiña, bo día. Bo día, nena. Nena! Que foi? Mira, vai á tenda, e vanme mercar fariña. Ai, sí, xa vou, axiña. Nena! Sí, xa vou. Vou mercar fariña. Está empanada. Nena! Fariña, xa vou. Ya la marchou. Vamos a fariña. E falta por mercar? Ovos. Os hai que chamar por a pequena. Ten un nome moi curtiño, chamase Pepe. Chamamos por ela, Pepe! Ui, este é o demo, non para quietas, sobre eles. Para, nena, para, para! Ai, mal raño me parta, deixa aí o peor para a pequena. O que é, boa? Que teño que mercar? Nada, marcha para a cama. Dice nada! É moi pequena, non son pequena, que son mediana. Bueno, por daquela vida, tens que mercar ovos. ¡Yupi! Para! Perra puta que es. Unha ducia de ovos. Unha que? Unha ducia de ovos. Unha que? Unha ducia de ovos. Canto son unha ducia? 12. Esa é a palabra. Ducia. Moi ben, vou mercar ovos, aboiña. Vou mercar ovos. Non sei como che darán os ovos. A boa que non é na cociña pois facendo o de comer, porque, home, como nas festas, é o seu aniversario. Habría primeiro plato, segundo, terceiro, cuarto, quinto, era o que dio vos. E tamén lle deu tempo, claro que sí, deu tempo de prepararles unha sorpresa ás netas. Como me facía a miña. Ou de que pensades, o bocadillo aquele que eu comía, grande como unha pedra, era do que máis me gustaba, de pan con mel. Boa baixou a bodega e preparou unha torrada grande de pan con mel para a grande, mediana para a mediana e unha pequeniña para a pequena. E seguiu a cociñar, mentras as netas non viñan da tenda. Pero por ali, moi pretiño, había alguén que estaba vixiando.
e que tiña moita fame. Era, nin máis nin menos, que o Papou. Oi, era un home grande, máis de 2 metros. Tiña unha barriga tan grande que non se lle vían nin os pés. E o que máis lle gustaba comer, sabes que era? Pan con mel? Pois sí, moi ben. Veña a cheirar, porque ele se guiaba polo nariz. Eu quero pan con mel. A mí me cheira por aquí. Roy, abre a boca, a ver se te faches algo aí. Non? E ti non terás aí, bocadillo de nocilla. Ti non sabes o que é bo, nena. Vamos a ver. Galletas, eres lambisqueira. Eu quero mel. A mí me cheira. É un perfume ben bonito, pero non me alimenta, Onde me cheira a min? Onde me cheira a min? Oi, mira por aquí. Ui, parece que me leva de pé. Vaya, na bodega da boa. Pan con mel! Entrou e comeu o pan con mel, as 3 torradas. 1, 2 e 3. E que pasou despois? Que quedou dormido, roncando, profundamente, nada. A boa non sabía nada. E as netas están de volta. Que traía a primeira, quen se acorda? Leite. O leite. Ai, ben, María Asunción da Concepción. Aquí está a boa, o leite. Mai ben, miña nena. Pois mira, vai á bodega. E por que, amor? Hai unha sorpresa. E que é? Pan con mel. Boa, miña merenda favorita. Ti sí que sabes, aboiña. E ela foi, a maior, baixando pola escaleira da bodega. Vou comer pan con mel, vou comer pan con mel. Escoitouse unha voz que viña da bodega, máis profundo, que dicía: grande, grande, podes pasar. Son o Papón e vou-te... papá! Papón, entendo. Oi, saben a segunda? Que traía a segunda? Fariña. Fariña! A ver como chega a fariña. Aboiña, aquí está a fariña. Moi ben, miña nena, pois podes ir á bodega. E non por qué? Hai unha sorpresa. Nena! Que foi? Veña, pan con mel na bodega. Ai, grazas, aboiña. Ti sí que sabes. Vou comer, pan con mel, vou comer. Pero cando estaba a pico de baixar, escoitou unha voz profunda, verdade? Sí. É como dices a voz. Repetide comigo. Mediana! Mediana. Podes pasar. Son o Papón. E vou-te. Hai que dar 3 palmas. É Papón. E falta por vir quen? Pepi. E que traía Pepi? Ovos. Ai, ovos. E quen cree que está inteiros? Vamos a ver, aí ven. Ai! Ui! Ai! Aí está, na boa. Como pesan, Son 12, enteiros. Moi ben, miña nena. Dade un aplauso a Pepe que xa me deu. Pois veña, podes ir á bodega. Por que, amor? Hai unha sorpresa. E que é? Pan con mel. Pan con mel? Sí. Sí. Que sí, pan con mel. Vai, claro, non, para facer unha tortilla francesa. E ahora foi, Pepe, baixando pola escaleira. E ahora que penso, cantos cachos de pan comera o Papón? 3. E cantas netas Papón? 2. Pois xa está farto xa. Estaba roncando profundo. Estaba tan escura a bodega. O Papón roncaba coa boca aberta. Pepi era tan pequena que non se deu conta e ela soía se meteu dentro. Papón. E así pasou o tempo. E como pasou o tempo e non viñan, a avó xa acabara de facer a torta que lle quedara de maravilla e empezou a chamar polas netas. Nenas, veña, que a torta xa está. Ai, que raio. Nenas, andaran a facer, son tremendas. Conto cosa que fixeron onte. Non foron á bodega, colleron a todos os ratos, ataron nos rabos e fixeron un tren. Ai, que pouco sentido. Como vai aí?
a boiña baixou pola escaleira da bodega e dixo-lle o Papón: aboa, podes pasar, son o Papón de Monte? E que queres? Que Papón? Ai, aboa conocía o Papón ben, dicía: que faz aquí, sinvergüenza? E tens que vir hoxe, que é o día do meu cumpleaños. Ti si que vas levar unha mareada. Toma. Ai, o que me faltaba, dixo a aboa toda disgustada. Colleu o teléfono e chamou a Guardia Civil. Hola, cuartel. Aquí a aboa. Manden unha patrulla a Xiña. Como que por qué? Teño Papón na bodega, Papón máis netas. É o meu cumpleaños, só. Non o repita 2 veces, Cando colgou, xa se escoitou a sirena. Como fai a sirena? Oh, si, un frenazo, sabe de facer un frenazo? Mais ou menos. E aí, abriu-se o coche patrulla e saiu de aí, máis valente de todos, o sarxento Lorenzo. Boas, aboa. Boas, sarxento. Onde está o Papón? Na bodega. Non se preocupe, aboa, non se preocupe. E baixou o sarxento pola escaleira da bodega. Papón, vamos arriba! Papón, vamos arriba! Papón! Papón! Papón, Guardia Civil, pero ben é certo que os guardias civiles nunca van só. Van en parilla. Eu non é. Igual o seguinte ten máis suerte. Pois non sei. Porque son novos. E son 2 e o primeiro día do traballo. Con todos vos, Andrés e Sebastián. Ai, que me lo teño. Ai, pasa ti primeiro. No, que pasas ti? Que non, pasa ti. Que non, cala. Boa. Que queredes? Onde está o Papón? Na bodega. Vimos outro día, No, pasado pa aquí, Mírate, pasado pa baixo agora mismo. Sí, señora. Ai, xa decía a miña nai. Hai homes, homiños, macacos e macaquiños. Ai, e aí van Andrés e Sebastián, como un flan. Tremendo pola pata abaixo, que se mexan tamén. E quen crede que lle aparece ali na escaleira? O Papón. Entón, facendo reconto, Papón, cantos cachos de pan? 3. Cantas netas? 3. Cantos guardias civiles? 3. 3 por 3 é 3. Ajá, moi ben, que é o mismo que 3 más 3 más 3. A aboa botou contas e dixo: que desgracia. E agora que fago eu? Meteuse no cuarto para ver se descansaba e dormía, e cando estaba a piques de botar unha cabezada, escoitou: psst, quen é? Psst, aquí abaixo. Coño, fala unha formiga. Sí, aboa, eu podo te axudar a sacar a todos da barriga do Papón. E lá como? Escoita que teño un plan. Escoita, unha orella. Sabedes que plan é? No. Queredelo saber? Sí. Pois para iso, preciso que veña comigo o señor alcalde. Aplausos para o señor alcalde. Porque vas a ser ni máis ni menos que o Papón. Cal é o teu nome? Xosé Manuel. Moi ben, Xosé Manuel. Vas a ser o Papón, estás na bodega, acabas de papar toda esa xente, e tamén os cachos de pan. Entón, daquela estás dormindo roncando, tranquilamente. Sabes roncar? Non roncas normalmente. Mira, ainda tuvemos suerte. Así podo contar o conto tranquila, se non teria que estar todo o tempo. Pois aí está dormindo tranquilamente, e claro, a formiga, cando baixa pola escaleira, como é tan pequena, non fai que se barullo. Baixou, chegou onde o Papón, e fixolle cóxeras nos pés. E o Papón riu. Oi, como riu o Papón. Pero non despertou, seguiu dormindo. Daquela a formiga subiu máis arriba e foi a torseonllos, e fixolle cóxeras tamén. Riu, que se partía, pero non despertou, seguía dormindo. Mais arriba foi a formiga, e chegou o embigo, que non a vigo, e fixolle tamén aí daban as convulsións, pero tampouco quedou a dormir. A máis arriba chegou, como se fora aquí o Everest, o ombreiro,
E ali, cando estaba, penso, e se lle fago caca na orella? Pero tivo mellor idea. Sabedes que idea tivo? Pois, como ela ten dúas anteniñas, ben pequeniñas, o papón está dormindo profundo e bota o aire polo nariz, fixolle cóxegas no nariz para que fixera achís. A ver se... claro que fixo! Cando fixo achís, saiu polo nariz, por unhos dos buratos, a primeira neta, a maior, María Asunción da Concepción. Un aplauso, por favor. Toda a morada de Cusco de arriba abaixo a cantada chegou e contoulle todo a boa. Pero aínda faltan máis por sair. É moi doado, xa sabemos como fai. A de unha, a de dúas e a de tres. Así! Saiu de novo a segunda, a neta, verdad? É que Lucía Paula, por suposto. É Lucía Paula que... Que foi? Non se enterou de nada, vedes? Está empanada. Que pasou? Contade. Cala a boca. E así seguiu a formiga, sacando a todos. A de unha, a de dúas, vai máis rápido que a mí. E saiu o sarxento Lorenzo, todo descolocadinho. Que foi? Quédose aí que xa lle contan eles. E así seguía. E aí veñen, ui, este non ten que ser ben forte, porque veñen dous. Aí vai. ¡Achís! Cando saíron o Andrés e Sebastián, saliron, como vos diría eu, contentos demais. Ondiñas vello, cousas da vida, son os jugos gástricos. Onde vai a Riacheira, que te vas a marear. Xa estaban todos fora, non? No, pequena. Falta Pepi. Ui, pero igual se chegamos tarde. Xosé Manuel, non? Sí. Fixeches caca hoxe. Digo a verdade. Pola mañá como un perro. Tiraste da cadeira. E como era a cousa? Era así un pouco roxa. Fixo pum. Pero o mellor non está a Pepe. Vamos mirar. A de unha. A de dúas. E a de tres. Ai, saliu. Igual afogou, o cheiro, digo, non? Pepi. Ai, que susto me deches! Xa coñezo o corpo humano, intestino grosso, intestino delgado, e o ano tamén. Que lista, por favor. E ali estaban todos, ahora sí, felices, celebrando o cumpleaños da boiña, cantando parabéns para ti. Cando de repente se escoita ali na bodega o papón, chorando como un meniño. Chorei. Choraba, estaba unha pequeniña. E como a boa desta historia era como a miña, que tiña un gran corazón, que o daba todo aunque non tuvera nada, decidiu falar con ele moi seriamente e baixou a bodega. E dixo: oes, mira pa mí cando che falo. Que sea a última vez que comes as nenas e os menos, entendido? Tiña fame. Ten fame, levanta a man arriba. A que queiras, esquerda ou dereita, é cousa túa. Promete, di, Prometo non comer. Nin nenas. Nin nenos. Nunca máis, ai. Moi ben, que tes fame? Teño fame. E que estás a echar a cociña ti? Regular. Ai, pois mira, eu vou te enseñar a facer unha empanada de chocos para que chupes os dedos. Que é moi riquiño, é moi boa xente. E dá gusto que programes estas cousas para que todo o mundo coñeza todas estas xollas que tens aquí na aldea. Moi forte aplauso para o alcalde. Que sigan contando, que xa viches todo que armaron, que telas que mover por os concellos de alrededor, que fan cambios, que coñezan estas historias que seguro que se animan outra xente máis, e que non se perdan, que nunca se perdan os contos.
conscientes de que hai un grupo de, sobre todo de mulleres de distintas edades, que se implican en todo aquilo que organizamos, non? Nos, cando decidimos facer estes ciclos de Dando a Lingua, todos os meses de maio, pois pensábamos que, bueno, era unha maneira de achegarlle profesionais das contadas, profesionais da realidade, profesionais da canción, porque tamén hubo algún dos obradoiros que veo xente a enseñar a contar historias cantando. Entón, sempre intentamos buscar en cada un dos ámbitos aquelas persoas que nos parecían máis aceitadas e que máis proveito lle podía sacar as persoas de aquí de Barro que se atreveran a vir estes obradoiros. Dende logo, nestes días, ou 2 días, nada máis que estuvo Raquel, se me transmitiron que foron unha maravilla aquí estar con ela, aprender como ela transmite, como ela enseña a contar, e entón, pois, eu quero agradecerle que estar aquí con nós, porque a veces é difícil para a xente que se dedica a isto, pois poder achegarse nesta época aquí ao Concello, non? Dende logo ela dixo ao final, si aproveitastes o que ela sabe, o que ela vos enseñou, o que ela vos transmitiu, que estou seguro que sí, polo que vimos hoxe, unha maravilla, non? Porque, como decía antes, sácanse contos que hai dentro, ligados a obxectos, ligados a cousas, e fannos traballar a memoria un pouco, traballarnos pensar, pero logo o máis fermoso deso é ser capaces de transmitírnoslo e aos que non conocemos esas historias, pois quedámonos como un cachiño das vosas vidas, non? Entón, eu creo que é unha actividade moi fermosa e, dende logo, este ano vai ser Dando a Lingua tamén exitoso, pero algo que non deixaremos de facer. E logo, o máis importante, xa buscaremos a maneira de que poidades, ademais de os que estudamos hoxe aquí, ser capaces de tamén transmitir eses cachiños das vosas vidas e das vosas historias aos restos dos vecinos. Moitas gracias.